Boas, bueno, estou no mercado de Nadal, como podedes ver, pero quería actualizarvos a situación dos dous burros que denunciamos anteriormente. Hoxe, bueno, pola mañán chamaronos varias persoas para comentarnos que os burros estaban, seguían baixo a chuvia, en malas condicións, na Carballera de San Lourenzo. Ás 2 da tarde falamos coa policía que nos comentou que nos daban permiso para ir a retiralos porque, bueno, esta xente comprometeuse, os propietarios comprometeronse a que ian a retiralos hoxe pola mañán, e vendo que era o mediodía que ainda non nos retiraran e seguían nas mesmas condicións, pois foi cando decidiu a policía darnos permiso para ir a retiralos. Entón, bueno, organizamos todo, estivemos buscando un transportista, cando estábamos pendientes de que nos confirmara nos deu a idea a outra persoa de que o Laceiro quizáis podía axudarnos con este transporte, pois porque tiña o van adecuado para poder trasladar os burros ao santuario. Entonces falamos co Laceiro, a policía requiriulle que fora a retirar os cabalos e que os trouxeran ao noso centro, e cando por fin o Laceiro se personou ali ás 4 e pico, 4 e media da tarde aproximadamente, resulta que se atoparon con que os burros estaban montados nun transporte e que supostamente iban a ir a un centro ecuestre da Xunta, esa información que nos chega, e que xa non podían vir para o santuario. Entonces, bueno, estas persoas non permitiron que os burros viñeran para o santuario e a policía deixoulles que os levaran supostamente a este centro. Nos realmente non sabemos agora onde están os burros, chamamos a policía para que nos informara mellor e dinnos que ata mañán que teñan todos os partes e saiban ben como foi a cousa, que non nos poden dar máis información porque non a teñen. Esta información que manexamos agora mesmo. É unha pena porque por fin pensamos que os burros poderían vir ao santuario, máis que nada para poder tratalos, para saber que van a dormir estas noites en boas condicións, e porque ademais o camiño estas persoas comezaron con un burro que se lesionou, e como non podía tirar co carro, con ese carro enorme que ven cargado de cousas que estas persoas en teoría necesitaban para vir facendo camiño, hai xente que só ven cunha mochila, pero esta xente parece que lle parecía pouco e necesitaron traer a este animal cargado ata as trancas. Entonces este animal lesionouse e mercaron outro burro para que lles fora cargando con todo, pero ainda así non pagaron un transporte para que o burro lesionado volvese ao seu lugar de orixe, a súa casa, a descansar, para que fose visto por un veterinario, etcétera, etcétera, senón que continuaron camiñando con el, xa sin cargar, porque senón non lles camiñaba seguramente, pero continuaron camiñando con el e seguramente agora vayan a seguir camiñando con el. Entón, bueno, cando teñamos máis información iremos vos contando e a ver en que acaba todo isto.